Hola, chamome Nicole, é o meu libro favorito, chamase Mil e Luna, porque gustame porque é o único que teño de fadas e ten moitas cousas interesantes. Eu son Mauro e o meu libro favorito é o Capitán Calzoncillos e a furia da supermuller macrolástica. Gústame porque é de acción e trata sobre uns nenos que compran un anillo e entón non leyeron as instruccións que o anelo se lle pon a unha chica pode pasar cousas extraordinarias. Chámame Alba e o meu libro favorito é o misterioso caso dos fantasmas solitarios. Gústame porque se basa en los libros de Jerónimo Stilton y son muy divertidos, pasas buenos momentos con el libro. Hola, son Martín, este libro titúlase Super Bowl. Gústame porque aprendo cousas de fútbol que non sabía. Chámame Xiana e o meu libro favorito titúlase O fantástico mundo das hadas. Gústame porque é moi fantástico e divertido. Chámame Joel e o meu libro favorito é o libro da Maxia. Trata sobre cousas fantásticas e poderes máxicos.